Siempre recuerdo una frase que un viejo amigo ruso me dijo. Era algo como: «Если ты меня тронешь, я тебя убью. ¡Ублюдок!». Nunca supe lo que quería decir, pero a veces pienso que si lo supiera, quizás perdería su sentido. Miña nai díxome cando cheguei a casa, díxenlle, bueno, baixamos o río Castro desde a mina de Caolín, e díxome: "E vosotros pa que hacéis eso?" Tal as coordenadas? Sí, ten, Arturo, vaime guiando, eh? Isto non grabes, isto non grabes, apaga a cámara. Bueno, trouxen catro pastillas. Cianuro puro. Iso que carallo é? Cianuro puro. Unha pa cada un. Si fai falta, xa sabedes. Pero hai que ponerle debajo la lengua, ¿no? 30 segundos. Iso que é omega 3 dese? No hueco, na... 30 segundos. É que eu xa tomei unha, non? Unha, non a comer, eh. Isto é por si corredes peligro, muerte instantánea. Vale, me la pongo en el calcetín. Eu gardo aquí. Pois pues aquí, aquí. Vamos. O meu traballo actual me construlle ou me desgasta. Me construye en el sentido de que tengo pruebas en las que supero y tal, pero me desgasta en la carga psicológica ou emocional que me llevo a casa. Entendedes? Dos remansos que fan os ríos, eso. No. As forzas que fan aquí, esas cousas. No. Como no mar. Cando son os rápidos así moi grandes, e ti te metes aquí, Sí. Tes moitos kilos de auga que te afunden pa baixo. E fai forza. E o que queremos facer é salir. Cando é así, deixas ir pa o fondo, agáchaste e sales por un lado. Eu trabao e non salía. Que de feito dixo Iago: "Buah, por un momento acojonástesme". E este grita, Smith gritando: "Deixo, deixo". Mi miedo era bajar y pegarme una hostia contra la pared. Entonces lo que hice fue poner las manos, entonces me quedé con el chorro de agua así hasta que, como dice Rubén, o como dice que decía Yago que había que hacer, me dejé llevar y salí. Ti que fruta trouxestes? Unha masán. Como? Unha masán. O sea, si ti non fixestes de comer, pero trouxestes fruta e trouxestes unha masán, hijo de puta. Joder, que tiña, coño, que queres? O sea, que non tiñamos comida. Eso de que, Rubén, solo trouxestes unha masán. Pois porque non pudemos ir a comprar comida. Entonces Santi, a última hora da noite dese día, do sábado, díxome, vou facer arroz. Ven hasta casa, si queres fas pa ti. Cando cheguen alí había arroz pos dous perfectamente. E dixen, bueno, pois listo, xa hai comida. Vamos facer o siguiente. Eu vou a comer o arroz hasta que me canse. No, vamos comer ti por un lado ou por outro. E cando me canse, Mitad pa alí é teu, mitad pa aquí meu. E cando me canse, o que sobre, pa ti. E teño fame, con lo cual vas comer mierda. Llega la movie, ven. Acércate. Chequéale. Oh, paella valenciana. Bocato di cardinale. Dice así. Mira, levamos andando 4 horas e media, 9 quilómetros, casi, e son as 1:40. E diste que quedan outras 6 horas. Eu Saca el GPS aí. Eu digo que sí, eh? Que hora é, Rubén? As 6:26, levamos 9 horas e cuarto andando, 19 quilómetros e medio en breves. Eu creo que o momento no que o pasei peor foi despois de ver o jabalí, que íbamos andando polo monte de noite a oscuras, e tiña sinceramente medo de, además porque estábamos adentrándonos en monte que non había paso humano por alí, tiña medo de encontrar pois unha madriguera ou algo, dun jabalí, dun lobo ou tal, e aí seguramente o animal se rebotase, porque si von por un camiño sempre van a huir, van a escapar, pero por aí sí, que de repente cruzáramos, miráramos ou enfocara, o animal dixera é hora que fajo, e nós tamén é hora que fajo, e chao. Eu pensaba lo mismo que el, sabes? Sí, eu pensaba o mismo. Po chanco non sei que hai. No había camino por aquí. Pois tamén. Pois é que hai. Final dounos a noite aquí, eh? Que ambientazo! O sea, o objetivo era conseguilo. Non íbamos a parar hasta non conseguilo, hasta chegar ao... O sea, aparecer o que aparecese diante, íbamos a chegar sí ou sí. Cago en Dios. Nos adentramos en lo más profundo del bosque. Que sentido orientativo teño, eh? O GPS. Bueno, pero GPS hai que interpretalo, porque Arturo mandábanos pa baixo. Bueno, todo por aquí hasta encontrar un jardín bonito, verde. No vai Iago. Estamos todos. Que viene aquí. Llegaba un punto que el frío se estaba haciendo de noche, empezaba a soplar el aire y la sensación agradable de mearte encima y notar el calor en el cuerpo. Na linterna ves a chuvia. Está chovendo. Son as 7:45. Levamos 10 horas e media andando e vamos para 23 quilómetros. Dounos a noite e seguimos aquí pois polo río. Pois carallo, ve algo aí. Aí, é por aí, eh. Vaya. Non é que teña moito sentido que catro personas vayan a baixar un río e xa está, pero ao final sí que lle encontramos un sentido real, no? Aquí estamos facendo algo e xa está. Acabamos por fin de chegar ao río Castro. Vese moi mal porque é noite cerrada. A ver, vou dicir o tempo que levamos. Méteme aí. Vamos, son as 8:20, levamos 11 horas e 10 minutos e feitos uns 25 quilómetros. Boa E acabamos de chegar. Ok. Aí vai. A veces hacemos cosas sin saber muy bien por qué, como si el sentido se nos escapara de las manos. Con el tiempo, al mirar atrás, descubrimos que justo esos actos que parecían inútiles abrieron caminos, acercaron personas o nos cambiaron por dentro. Entonces entendemos que el sentido no siempre se busca ni se entiende al momento. A veces llega después, silencioso, en aquello que hicimos sin tenerlo claro. Yo creo que he superado las expectativas.